túa forma de chegar? Bueno, a miña experiencia que viño de xestión en outros postos é que cada unha cousa funciona, non a cambies demasiado, non pode cambiar a xestión, non? Facer unha fundación con esta é como facer un cesto, os mimbres, que é moi difícil chegar a facela, que xa leva moitos anos, uns 40 anos, feita, que foi recollendo un froito dese cesto, volver a desfacer todo o cesto e volver a montar de novo unha cousa fácil. Por lo tanto, se falamos de renovación, de modificación, de adaptación ao mundo actual, a moitas cousas, evidentemente que sí. Eu presentei un programa xa de candidatura con 10 puntos xerais fundamentais que vamos a tratar de levar a cabo durante este ano. Por tanto, modificación, mellora, adaptación ao mundo actual, pero si la colaboración puede Que é o importante destes puntos que ti presentas? Logo chegou a poder aportar directamente, pero hai dos outros cousas fundamentales. Unha é conseguir o plan BIC, ben de interés cultural, do que supón todo o Hotel Pedrallo, do ponto de vista da infraestructura da súa casa, e tamén conseguir declarar o Hotel Pedrallo a súa figura como figura senlleira de Galicia, que sería o primeiro caso que se dá baseándonos na Lei de Patrimonio de Galicia. Logo, eu teño unha ilusión, dixeno onde tamén ali, que nunha carta que Carballo Calero lle dirixe, que foron editadas este ano, polo Parlamento, e dirixe Carballo Calero ao Hotel Pedrallo, dicelle: don Ramón, usted que tantas veces fala de Boca Ribeira, podería definirme que é Boca Ribeira? Bueno, pues hai uns anos intentamos facer o chamado mirador da Ribeira do Hotel Pedrallo na baixada de Trasalba cara ao Niño, e a mellor definición que se pode dar é levar ali a persoa que pregunte e dicirlle: isto é a Boca Ribeira. Pois unha das miñas grandes ilusións como persoa que son alemáns de Trasalba, que conseguir a ver o fogo, era disfrutar de definir como Boca Ribeira, porque a partir de aí quedou aí.